Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Como ya lo saben, estos días estamos haciendo un repaso de lo que ha sido el año 2009. Hoy vamos a hablar desde Ferrol y para ello nos acompaña el concejal de Hacienda y además portavoz del Partido Socialista en la Corporación Municipal, Ramón Veloso. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Ramón, si tuviéramos que hacer un balance del año 2009, ¿sería positivo desde el punto de vista socialista? Pues sería positivo, sí. Así como, como empezó un año duro, muy duro, porque el romper un gobierno municipal. Pues non, é, non é nada bon. Eh, non é nada bon e non foi fácil pois, é, eh, pois chegar a esta rotura, non? Porque, porque non é bon pa, pa cidade, non? De, de que houbera un desgoberno na cidade. E, polo tanto, o noso objetivo inmediato pois, foi plantexarnos de que hai que gobernar a cidade, de que hai que dar solucións á cidade, e, polo tanto, non podíamos parar nos quietos e empezar a chorar, non? Por, porque pasara isto. hai que dicir tamén, pois que eu creo que houve un pouquinho de ensañamento tamén co Goberno Municipal, porque reducironos os as, as retribucións, eh, reducironos tamén as competencias municipais, votaronos eh, de moitas institucións, pero non seguimos para adiante. E o que plantexamos no principio foi ter iniciativa política. Iniciativa política que é iniciativa para os cidadãos de Ferrol que a cidade que se merecen, os servicios que se merecen, e que sea unha cidade agradable para, para vivir. E, polo tanto por enriba de eso non, non iban a pasar de nós baixo ningún concepto. E creo que unha vez acabado o ano, creo que estamos contentos, porque eh, se tranquilizou eh, todo ese mal empezar de, do ano, desa maneira, pensaron que íbamos a estar aos pés dos cabalos, non perdimos esa iniciativa, que xa digo, non é por nós, que tamén, por suposto, pero eh, tamén polo ben da cidade, non? De, de que esta cidade ten que votar para, para diante. E nos encontramos, pois, a día de hoxe, onte, con un pleno que vimos rematadas moitas de, das nosas inquedanzas que queríamos, eh, que queríamos ver reflexiadas. Eh, é moi gráfico o pleno de onte. O pleno de onte sacou adiante este comité de expertos que vai permitir evaluar o que vai ser o proxecto definitivo da Plaza de España, da Plaza de España que se decían que non iba a haber licitantes, que despois iba a haber solamente un licitante, dous licitantes moi competitivos, de que, polo tanto, é o principio do fin de darlle definitivamente, esa tranquilidade desa plaza que precisan os cidadáns. E por outra parte, pois pues tamén aprobamos un crédito de 5,8 millóns de euros fruto dunha aprobación dun plan económico-financeiro. Estaban os investimentos pendentes precisamente deste plan económico-financeiro que foi preciso aprobar, aprobado pola Xunta de Galicia, aprobase, este pleno, aprobase neste pleno de onte, E o que, que sucede? Pois pues sucede que son 5,8 millóns de euros que se van a investir na cidade no ano 2010, inda que pertenecen ao propio eh, orzamento do 2009. Fomos quen tamén de votar para adiante os 13 millóns de euros de investimentos do, eh, do plan Zapatero, eh, que veu a significar eh, sacar xente do paro, casi 400 traballadores, eh, provocamos a través do Concello e deste fondo do Goberno da, da Nación de que non engrosaran as filas de, do paro ou que saliran da, das filas de, do paro e, polo tanto, pois, ir eh, solventando todos estes problemas que hai eh, da crisis económica. Mil, mil traballadores entraron no paro nun ano, 400 o solventan precisamente este plan especial e, además, que vebo resolver grandes problemas e pequenos problemas. Ose pois unha cosa moi importante que se abrigo que conhecemos todos de toda a vida que levaba moitísimos anos sin funcionar que a, a plaza a fonte do cantón. Eu estaba sentado con meu pai cando se inaugurou, ese, cando se inaugurou esa parte do cantón. E, polo tanto, para min é unha das ledicias máis importante ver brotar agua de novo nesa fonte municipal. É algo maravilloso. É algo que, que quere decir pois, que nos estamos fijando nas pequenas cousas e nas grandes eh, cousas que hai que facer a Rúa Venezuela que tamén se vai acabar, que vai dicir como vai ser os novos ensanches, a Rúa Alcaldusero do mesmo xeito, que van dicir como van ser, eh, evidentemente, pois outra cosa moi importante que vai ser para a cidade é o desenvolvemento do proxecto do cantón, que xa está eh, relicitado o que é o proxecto constructivo, o proxecto de renovación do cantón, a primeira alameda de Galicia, e que eso tamén é algo importante que vai crear un cinturón cara eh, arriba, cara a, hacia as afores que chamaban antes, cara a Porta Nova, que a plaza de España rematada, estos días estamos vendo as eh, coñecidas casas baratas, o barrio de Recimil, cara a, a plaza de España, cunha visión maravillosa do que vai ser xa ese barrio, xa non son esas fachadas todas esnaquizadas, eh, completamente amañadas, eh, e polo tanto, por algo que se está empezando a rematar. E por outro lado, por pues ese cinturón verde que ten que ser a Alameda de do centro de Ferrol. Son, a modo de exemplo, bastantes cousas no medio, cousas que que parece que non teñen importancia, pero si sí teñen moita. Estos 5,8 millóns de euros son fruto de haber chegado a un acordo tres grupos municipais, Bloque Nacionalista Galego e Esquerda Unida. Partido Socialista no Goberno Municipal de aprobación dos orzamentos inicial no mes de maio e que levou o seu trámite hasta o mes de suyo. Desgraciadamente, o Bloque Nacionalista Galego non acompañou no que foi a aprobación deste plan económico-financiero que xa se sabía que era a condición necesaria para sacar eh, os investimentos para adiante. Bueno, non estuveron aí, van a disfrutar con todos nós tamén de que estes investimentos se levan a cabo e, polo tanto, isto é o máis importante. Queremos estar no vindeiro ano a altura das circunstancias, temos un novo FEIR de 8 millóns de euros, temos que ser capaz de sacarlos para adiante, temos iniciado este ano o proxecto Urban, con todos esos proxectos que se licitaron e que teñen que plasmarse nos vindeiros dos anos físicamente, ademais, porque primeiro pensar e despois realizar esas obras, É dicir, cantidad de proxectos. Oxe mesmo tamén eh, firmábamos eh, con notario, con, con empresa privada e con empresa pública aos estatutos da Sociedade Mixta eh, de Turismo de, de Ferrol. Ferrol Turismo, que lle queremos chamar como de mellor maneira conhecida. É dicir, son fitos que se van poquilla a pouco ponendo. Falo destes, pero hai moitísimos máis na parte de benestar tamén hai un contratos moi importantes de axuda no fogar. Chegamos aos 2 millóns de euros de investimento neste aspecto para as familias, eh, para as personas que están dependentes eh, na cidade e que non nos podemos esquecer delas. nunha población galega e eh, ferrolana tamén eh, consciente maior que precisa unhas axudas e esa axuda no fogar ven a solventalo dunha maneira importante, ademais dos apoios aos imigrantes que temos que axudarles que son os que peor pasan tamén as situacións nesta vida, neste mundo occidental desenvolvido, que venen aquí buscando unha solución de futuro para eles e para as súas familias, pero que nós tamén temos que axudarlle nestes aspectos. No aspecto cultural non é solamente haber recuperado esos contenedores culturales do Teatro Jofre, do Torrente Ballester, de darlle ese sentido de futuro que ten que ser como teatro de arte contemporáneo que nunca debe de, de haber perdido porque hai sitio para todos, xa veremos como tamén sacaremos